Es una experiencia única, nunca había pasado por mitad de las cosas que he pasado aquí. Todos mis amigos me decían que habían venido, que era una de las mejores experiencias que habían vivido viviendo en así. La beca BEM me ha brindado la oportunidad de volver a mis orígenes y aparte de no hacerlo sola. No solo que respaldan desde el punto de vista material, sino que respaldan desde el punto de vista anímico. A bolsa foi a oportunidade perfecta para facer o Camiño de Volta dos meus avós. Se sabes que un proxecto de facer un mestrado acompañado por personal da oficina de retorno que se axudan con todos os trámites, fan que esa decisión sea máis sincera e que la tomas antes, de unha maneira máis fácil. Indudablemente as becas BEM sirven para incorporarte ao mercado laboral. Foi esta vez, esa foi como... Ahora sí, é definitiva. Yo conocí el programa de apoyo al emprendimiento de la Secretaría de Educación a través de su página de Facebook. Sí, hay oportunidades en Galicia, hay muchísimas oportunidades en Galicia. Es muy difícil emprender y ese programa me ha conectado con personas. Yo creo que es muy importante todo ese apoyo que la Junta ofrece a los empleados. Animo a todo aquel que quiera emprender que lo haga. Hola, saludos desde Venezuela. Saludos desde México. Comenzamos en Argentina, continuamos en Uruguay, recientemente estuvimos en Suiza y hoy estamos aquí en Frankfurt. Sí, es la primera vez que me Galicia y es la primera vez que participo del programa de Escuelas Abiertas. En el anterior programa, en el que yo pertenezco y soy director de una agrupación de una banda de desarrollos en Venezuela, en São Paulo, bailamos todos, la familia toda, y para nosotros es un motivo de muy orgullo, mantenemos las tradiciones de nuestros abuelos. A mí me gusta coser, mi madre cosía. Nos han dado la oportunidad de venir aquí a Galicia, participar por primera vez que se hace este evento en la parte de cocina, entonces para nosotros es una experiencia que va a ser inolvidable. Queridos amigos, buenas tardes y felices festas a todos y ante todo. Hoxe, 25 de xullo, todos os galegos estamos en celebración. Os que vivimos aquí e os que vivides nos dos lugares. Una experiencia sumamente rica y emocionante también. Tienes que vivirlo, tienes que venir acá y experimentarlo para que veas, conozcas y sientas lo que es estar aquí. Mis padres me llevaron, yo no quería ir. Yo lloré todo el pasaje. Y hace 70 años que no venía a Galicia. Desde el momento ya en el aeropuerto allá en Venezuela y que ya venía para Galicia, emocionante. Mi hermana se volvía loca. Que pasa que uno se emociona, que no sabe si va a regresar o no va a regresar nunca. Nuestros padres vienen de aquí y cuidar de donde ellos vienen es muy grato. Entonces que esto se siga manteniendo, que el programa de voluntariado siga. Galicia ofrece muchas oportunidades. Me encanta vivir aquí. Siento que pertenezco. Para mí Galicia ha sido una gran bienvenida. E creo que neste momento de oportunidades outra vez e de optimismo para a xente que estudia, para a xente que se forma e para a xente que busca oportunidades, vainas a seguir habendo a partir de ahora moitísimo máis. Cuanto más tiempo vives en Galicia, más quieres vivir. Cada paso que vas dando y cada año que pasa, estás convencido de que este es el lugar para vivir y para formar a tu familia. Bueno, fabuloso, fabuloso. Bo día a todos e a todas, benvidos a este 13º
Pleno, do terceiro Consello de Comunidades Galegas, moitas gracias por estar hoxe aquí. Que fermoso, verdad, como nos latexa o corazón cando escoitamos isto. Bueno, pois, benvidos a todos os que fundamentalmente percorrechedes moitísimos kilómetros para acompañarnos, e tamén grazas ao quinteto Hércules Brás que ven de interpretar a peza Galia Arbataglia de Samuel Seiz e que vai amenizar coa música este encontro plenario. A música é un sinal de identidade, dos galegos. Nosos galegos temos moitas identidades, moita simbología e mostra delo e proba delo e ademais precisamente este Consello de Comunidades Galegas que representa como órgano representativo do exterior de Galicia, que aí está traballando arreo e fundamentalmente pois dándonos conta de que a comunidades galegas fora no exterior teñen moito peso, teñen moita calidez, moita calidad, moita inquedanza por seguir mantendo o que é perseverando nesa tradición, en eses costumes. Hoxe estamos aquí para facer balance de todo o feito e vivido nestes últimos anos que pasaron dende o anterior Consello. Se falará, por suposto que sí, se falará pois de como se produce, se traduce, evoluciona ese entrelazamento entre a administración e as entidades do exterior, dos galegos do exterior. Ningún dos éxitos que imos a celebrar ao longo destes días nesta gran cidade de Ourense, nesta ben querida cidade de Ourense, neste paraninfo da cultura, berce da cultura da nosa cidade, pois ao longo destes días sería posible falar de todos os éxitos do traballo incansable, sin o traballo incansable, inequívoco e ademais sempre plausible, con agarimoso, con moito corazón, con moita morriña e ademais extendendo lazos extraordinarios dos membros da Comisión Delegada elexida no anterior Consello das Comunidades Galegas e os representantes das comunidades galegas. Moitas grazas pois a todos eles por esa constante adicación, o que decíamos, entrega. Estarei pendientes absolutamente de todo porque pois como ben di a propia Xunta de Galicia, sen vos a Galicia do exterior sería menos exterior, pero tamén menos Galicia. Así que ese forte aplauso a todos e a eles. Gracias. Xa ninguén millor para falar da galeguidade, e o tiñamos aí precisamente reflectido nese vídeo, e dos galegos, do que acontece, da man a man, do que se escoita, do que se di, pois que precisamente o secretario xeral da emigración, don Antonio Rodríguez Miranda, que vai a dar a continuación lectura da convocatoria deste 13º Consello de Comunidades Galegas. Moitas gracias. Agardamos pola súa intervención e ese forte aplauso. Moi bo día. En cumprimento do establecido no artigo 16 do Decreto 111/2015 de 6 de agosto, polo que se aproba o Regulamento de Organización e Funcionamento do Consello de Comunidades Galegas, acordo convocar a reunión do 13 Pleno do Consello de Comunidades Galegas en sesión ordinaria que se celebrará en Ourense os días 22 e 23 de setembro de 2003, Santiago de Compostela, 29 de xuño de 2003. O presidente do Consello de Comunidades Galegas, Alfonso Rueda Valenzuela. Moitas gracias. Moitas gracias. Como víamos no vídeo, dun xeito recreado, cómodos e ademais atento absolutamente a cada unha das puntualizacións que aí se facía sempre realzables para todos. A Xunta de Galicia traballa cada día para que cada un dos galegos do exterior e cada unha das entidades que os agrupan conten coas ferramentas necesarias para seguir construindo Galicia en cada recuncho do planeta. Son moitos os programas, por suposto moitas as medidas que ano tras ano buscan garantir a calidade de vida dos nosos estean onde estean. A fin de contas, todos somos un e todos formamos Galicia, Galicia universal. Estas achegas institucionais permiten que hoxe poidamos celebrar un breve acto de entrega dunha placa de recoñecemento ao seu labor de divulgación da galeguidade universal a 18 entidades galegas que superan o século de vida, que se di moi rápido, o século de vida. É maravilloso e pouco habitual poder conmemorar o centenario de entidades as que únicamente move o amor
amor pola súa terra. Todas elas son historia viva, historia da galeguidade, historia da solidariedade, da integración, da superación de moitos obstáculos, porque a vida ten moitas ledicias, pero tamén vai equilibrada con moitos obstáculos, tamén fraternidade, celebración en familia, entre amigos. Bueno, como nos gusta xuntarnos entre amigos aquí e acolá e estar a fin de contas unidos por este corazón que é a nosa querida Galicia, a que cantamos e a que abrazamos permanentemente. Recordos de progreso, de crecemento, de novas vivencias, pois son, por enriba de todo, a historia de Galicia en mayúsculas. Imos a proceder a esta entrega de distinción, se fan entrega delas o presidente da Xunta de Galicia e presidente do Consello de Comunidades Galegas, don Alfonso Rueda Valenzuela, e mailo secretario xeral da Inmigración e vicepresidente do Consello, don Antonio Rodríguez Miranda. Irei facendo en nome de todos eles o chamamento de dúas entidades do exterior para que se veñan aproximando. Darei a nomenclatura da entidade, así como a persoa que recolle esta distinción. Así que comenzamos, se lles parece ben, se nos parece ben a todos, que sí que nos parece ben, porque este momento o agardábamos. Primeiramente, sí, tanto o presidente como o vicepresidente do Consello de Comunidades Galegas. Primeiramente nomeamos a Asociación Civil Hijos del Ayuntamiento de Zas de Argentina. Recibe o recoñecemento a súa presidenta Beatriz Carballo Regueira. Se van aproximando ata nós, me imagino que o mellor teñen que ir facendo un pouquiño de... E tamén irei xa nomeando a Asociación Benéfica Cultural del Partido de Corcubión de Argentina, recollo o presidente Carlos Óscar Ameijeiras Miñones. Bueno, pois será o momento en que agora estén aquí xuntamente e xa fagan esa entrada. Aí está entre os dous ese fortísimo aplauso. Beatriz Carballo Regueira, Asociación Civil Hijos del Ayuntamiento de Zas, e Carlos Óscar Ameijeiras Miñones, Asociación Benéfica Cultural del Partido de Corcubión, ambos da Argentina, da quinta provincia galega, como ben decimos. Noraboa e grazas por traballar da man dos galegos que aquí estamos. Seguidamente se poden acomodar tranquilamente, gracias, para continuar co acto. Se poden acomodar, sí. E recibimos a continuación a Ribadumia, Casa Gallega de Cultura en Buenos Aires, Asociación Civil de Argentina, recollerá a súa presidenta Mabel Rogelia Cardoso San Martín, e seguidamente Centro Gallego de Santa Fe, tamén de Argentina, presidente Alberto López Gras. Así que aquí os reunimos para facer ambos os dous, claro que sí, ese forte aplauso, e recibimos esta distinción, esta placa conmemorativa do traballo na diáspora, dese traballo que recoñecemos hoxe aquí, pero que recoñecemos en xeral toda a comunidade galega, porque o que decimos, seríamos moi poucos se non contáramos con tantos que nos quedan alá tamén. Gracias. Bueno, pois avanzamos. Seguidamente a agrupación artística, sí, se poden acomodar, gracias. Seguidamente a agrupación artística gallega de Cuba, recollerá o seu presidente Julio Ramón Santamaría López, e a Asociación Centro Partido de Carballiño Argentina, presidenta María Silvana Reynoso. Bueno, pois a ver si tamén entre nós. Gracias. Como decimos sempre con esa triple enerxía, grazas. Pois noraboa, ese sorriso que sempre nos comunica a todos un xeito extraordinario e, sobre todo, pois eso, nos fusiona un pouquiño máis en actos emotivos como este. Moitas gracias. A continuación, a Asociación Civil Galega Fillos do Porto do Son de Argentina, recollo o presidente Alberto Quiroga Bazarra, e a Asociación Galega Residentes de Mos de Mutualidade, Cultura e Recreo de Argentina, secretaria María Josefa Rial Otero. Así que ambos os dous, forte aplauso, encantados de contar aquí coa vosa presencia. E aquí estamos para abrazarnos, para brindarnos apertas, para que o momento destes días que quedan bonitos, como ben decía o secretario xeral da Migración, pois eso, de convivencia, de falar, de ver que necesitamos, de ver que damos. Gracias. E seguimos con Sociedade Estudiantil Concepción Arenal, presidente Alexander Avena Núñez,
e seguidamente Asociación Monterroso e Antas de Ulla, Sociedad de Recreo Cultural y Beneficencia de Cuba, vicepresidenta Alén Freire Arnalich. Así que, por favor, tan amablemente, que aquí estamos recibindo a Alén Freire Arnalich e Alexander Avena Núñez. Moitísimas gracias. Bueno, como nos gusta, claro que sí, ese sorriso e esa foto que quedará pois, para os álbumes das vindeiras edicións do Consello de Comunidades Galegas. Gracias, un placer. Centro Galego de México, Asociación Civil Ciudad de México, presidente Alfonso Martínez Lorenzo e a Asociación Civil Unión Residentes de Outes de Argentina coa secretaria Mirta Gosén de Faraldo. Aí están, moitísimas gracias. Disfrutar deste momento e que anden os móviles a 100, porque andan os móviles a 100 para mandar rápidamente a diáspora tamén este momento de entrega de galardóns. Bueno, pues contentos, como nos gusta, porque ademais, bueno, vades a disfrutar de momentos extraordinarios tamén toda vez que salgamos de aquí. Gracias. Sociedad Parroquial de Vedra de Mutualidad y Cultura de Argentina recolle presidente Orlando Pejito Ascunce e Sociedad La Aurora de Somozas, Cuba. Recolle o presidente Jorge Augusto Cienfuegos Ramos. Aí estaban tamén agardando por o seu momento e este recibimento especial. Noraboa, a disfrutalo cos conveciños nosos da nosa Galicia do exterior que alá agardan por vos e, por suposto, a seguir engrosando esas vitrinas de cariño. Seguidamente, Xuventude de Galicia, Centro Galego de Lisboa, Portugal e Centro Gallego de Avellaneda, Argentina. Do Centro da Xuventude de Galicia, Centro Galego de Lisboa, Portugal, recolle o presidente Jesús Luis Vesco Sinde e do Centro Gallego de Avellaneda, Argentina, recolle o presidente Fidel Lema Roget. Así que, benvidos, por favor, con todo o recibimento e con todos os aplausos dos presentes. Mil gracias por estes milleiros de desplazamento. Portugal algo menos, pero un poquinho menos, pero si do resto, obviamente, nos desplazamos co corazón, como sempre decimos. Gracias. E xa finalmente, para concluir con estas 18 entidades centenarias, que despois tamén ao remate de todo realizarán unha foto bonita. Centro Gallego de Montevideo, Uruguai, presidente Ramón Lorenzo Pita e Sociedad de Beneficencia de Naturales de Galicia, Cuba, recolle secretaria Carmen Luisa Bajo Barrera. Así que, tan amablemente, aquí os recibimos tamén. E ademais, bueno, terán tamén as visitas por a provincias, visitas termais, en fin, todo aquilo que realmente paga moito a pena cando estamos aquí reunidos. E claro, a veces votamos en menos alá na diáspora, pero cando cheguemos aquí hai que aproveitar, porque para iso estamos, para vivir estos momentos. Gracias. Bueno, pois agora a continuación, despois desta entrega, imos dar palabra a presidenta, a Beatriz Carballo, representante da Asociación Civil Hijos del Ayuntamiento de Zas de Bos Aires e membro da Comisión Delegada do 12º Consello de Comunidades Galegas, que vén de rematar o seu mandato, que enfalará pois, en representación das entidades centenarias. Escoitamos. Moitas grazas. Presidente, conselleiros, secretario, amigos e compañeiros, queridos todos, damas e cabaleiros. Dicir 100 anos impresiona, pero falar dun século emociona, porque a historia mídese en séculos, e a nosa historia, a de todos os centros galegos que hoxe estamos aquí e os que non están, é especial. É especial por moitos motivos. É especial porque pertence a Galicia e a cada un dos países, cidades e barrios que os acollen. É especial porque as súas historias paralelas se entrelazan e modifican recíprocamente. É especial porque son froito dunha xenerosidade sen fin, dun esforzo persoal e desinteresado
que só busca proteger a súa terra como mellor se lle pode render tributo, coidando dos seus. Por iso, gustaríame que hoxe todos lembráremos o nome do noso primeiro presidente, o da Asociación Civil Hijos del Ayuntamiento de Zas, chamábase Francisco Miranda. A él e a todos os demais fundadores das nosas entidades debémoslle moito. Nós e todos os galegos, en cada recuncho do mundo, membros ou non, residentes en Galicia ou no exterior. A vida era moi diferente no comenzo do século XX e aos fines do XIX. E foi daquela cando naceron as comunidades que hoxe nos acollen, co único fin de manter viva a Galicia, preta dos seus e sempre viva. As nosas historias comenzaron, en moitos casos, con tristeza e desarraigo, pero tamén sempre co que nos mantén de pé fronte ás adversidades, a esperanza. Conforme foi pasando o tempo, as nosas entidades tiveron que adaptarse a situacións novas e fixérono sen parar a marcha, sen esquecer o seu principal obxectivo, que Galicia vivira en cada recuncho do mundo, mesmo nos máis afastados. No punto máis austral do planeta hai un cruceiro cunha frase que reza: Galicia vive neste fin da terra. E Galicia viviu na Habana cando se entonou o himno, en Bos Aires cando os camilleiros do Centro Galego de Bos Aires compuxeron as rianxeiras. E cada vez que un galego, lonxe da terra, lembrase dela con báguas ou cun sorriso. E Galicia vive en nós, porque naceu en nós, sen ter tido a honra de nós nacer nela. Vive nesa cultura intacta, conservada nas nosas institucións, no noso esforzo que a veces parece non ter fin. Certo é que os tempos son moi difíciles e que nos atopamos nun punto de inflexión, pero o segredo da nosa permanencia non é máis que continuar estando á altura das circunstancias. Dun mundo novo que nos marca o seu rumbo. O segredo consiste en detectar as necesidades, unir esforzos para poder xuntos gozar os logros. Non resulta necesario romper coaquilo que aos nosos ollos ou ao noso sentir é válido. Trátase de estar atento aos novos desafíos, de preservar o noso patrimonio, de fusionar en unidade, coa certeza de que hoxe a institución máis rica é a que ten mans que traballan sen esperar recompensa por solidaridade. Tamén son os motivos que nos moven a nós. E dentro da nosa misión temos unha especialmente importante: pensar e axudar a quen continuará a nosa obra. É a nosa obriga formar xente para que poida facelo. Porque iso, sumado a outras estrategias, permitirá que a Galicia universal perviva por moitos séculos máis. Despídome agradecendo á Xunta de Galicia non só esta homenaxe, senón tamén todo o que fai pola emigración, e dándolle os parabéns a todas as entidades cuxo labor se recoñece hoxe. Espero haber estado á altura deste momento tan especial. Graciñas. Gracias. Gracias, Beatriz Carballo, moitísimas gracias, claro que sí. Bueno, sempre estamos á altura das circunstancias.
Isto ten que fluir, os aplausos teñen que fluir porque os aplausos nacen. E ademais notase moi ben cando nacen e non nacen, e estes nacen. Bueno, aínda nos van a nacer moito máis tamén, cando ahora nos recreemos, Emilio si cara arriba, xa poden mirar cara arriba, que aí están os nosos amigos, compañeiros meu de Estea tamén, que son os integrantes precisamente de Hércules Bras Quinteto, e nos van a interpretar a continuación El Cuco de Luis Claude Daquin. Así que ese forte aplauso para eles e recreémonos un rato, gracias. Moitas grazas a vos. E xa para dar por iniciada formalmente a reunión do 13º pleno de Consello de Comunidades Galegas. Ten a palabra o presidente da Xunta de Galicia e presidente do Consello de Comunidades Galegas, don Alfonso Rueda Valenzuela. Moitas grazas por a súa compañía e presencia. Bueno, moitas gracias, Monse, pola magnífica presentación e gracias ao cuarteto Hércules Bras, que está dando un toque, ainda me decía Antonio, que queda algunha pequena sorpresa ao final. Gracias a todos que estades aquí, a todos os que estamos aquí acolléndoos, os que vides de fora na primeira fila, está o presidente do Parlamento, moitísimas gracias, 3 membros do Goberno, a Conselleira de Política Social, o Conselleiro de Educación e a Conselleira de Emprego. Calquera dos que formamos parte do Goberno estaríamos aquí encantados, porque creo que todos temos responsabilidades e obrigas cos galegos que estades fora. Moitísimas gracias por estar aquí, igual que o presidente da Diputación de Ourense, o subdelegado do Goberno, o primeiro teniente de alcalde do Concello de Ourense, os concelleiros do Concello de Ourense, os 2 delegados da Xunta de Galicia en Bos Aires e en Montevideo, benvidos tamén. O señor cónsul do Uruguai, benvido tamén, moitísimas gracias. O ex secretario xeral de Migración, a Santiago Camba, que o vexo tamén por aí, non vou seguir nomeando porque probablemente me esqueza injustamente de alguén. Os que estamos aquí estamos para dar a benvida a todos os que acabades de chegar. Hai xente que ven de un pouquiño máis cerca, xente que ven de máis lonxe, xente que ven de moi lonxe. E estades todos aquí. Moitísimas gracias. A última vez, lle estaba preguntando Antonio, efectivamente foi en decembro do ano 2019, a última vez que tivemos este plenario, cando todo estaba por ocurrir, non sabíamos todo o que iba a pasar. Pouco tempo despois, 3 meses despois, chegou a pandemia, nos cambiou o mundo, cambiou as nosas vidas, xa o imos esquecendo, afortunadamente,
Pero moitas cousas cambiaron. En aquel momento creo que se fixo especialmente necesario manter os vínculos e todo o que levábamos traballado, todo o que durante todos estes anos intentamos facer dende a Xunta de Galicia para nunca romper os vínculos con vos e, sobre todo, vos, para non romper a través da Xunta de Galicia os vínculos coa nosa terra, eu creo que nos serviu moitísimo. Eu non vou dicir todo o que facedes por nós desde ali, porque eu sempre digo que o mellor é ir a visitaros a calquer centro galego en calquer país ou en calquera comunidade autónoma nas que estades e ver realmente como traballades sobre o terreo. Me alegro moitísimo despois de uns cantos anos viaxando, primeiro con Santiago, despois con Antonio, a moitos dos que agora os saludaba ao entrar e me está fixando dende aquí, dende esta silla, o que se pode cos focos, xa vos coñezo. Vos coñezo personalmente, vos coñezo de estar ali, de ver como vivides Galicia e como facedes que nos sintamos especialmente galegos cando chegamos ali, e non é sinxelo, ás veces o que nos parece complicado aquí, a mí me gustaría que calquera que pense que as cousas aquí son complicadas fora algún dos lugares nos que estades vivindo e contemplar o traballo que tedes que facer, restando de tempo ás vosas vidas, aos vosos entornos, ás vosas familias, en condicións que ás veces non son nada sinxelas, e aí estades sempre, mantendo un recuncho de Galicia en cada lugar e dende hai moitísimo tempo. Acabamos de entregarlle as placas a moitas institucións, asociacións, centros galegos que levan máis de 100 anos, algúns bastante máis, e aí seguides. Como acabamos de escoitar aquí, aquí hai moita historia, moitas persoas que iniciaron o camiño cando eran conscientes de que os galegos que chegaban a cada lugar necesitaban ese acougo, necesitaban esa sensación de que había outros paisanos que chegaron un poquinho antes e que o primeiro que intentaron foi ocuparse de que os que chegaran despois o tiveran un pouco máis sinxelo e sentiran un pouco máis reconfortados. Estamos aquí en Ourense, onde a xente terra tamén de emigración e onde, ademais, que había moitísima xente que partía en ferrocarril a moitos lugares de España, sobre todo de Europa, e tamén os portos galegos para coller un barco que os levaba a veces a un destino moi incerto. Todo iso, que nunca é sinxelo, pero que tivo que ser especialmente complicado hai máis dun século, todo iso levou a que conseguíramos esa Galicia exterior, esa Galicia por todas partes que hoxe sigue tan viva, e hai que recordalo e hai que mantelo. Por iso decía que eu vos quero agradecer simplemente todo o que facedes dende ali, que é moitísimo, que eu estou especialmente empeñado en que se coñeza moitísimo máis, xa digo, calquera que viaxara a calquera dos vosos centros viría, como viñen a primeira vez, completamente transformado e sorprendido e concienciado de que vos debemos moitísimo. Os decía que me gustaría pararme a explicar o que estamos intentando facer simplemente para corresponderos, nin máis nin menos, e para que ese vínculo tan forte se manteña. Nos intentamos, sabedes que estamos en épocas complicadas no noso país, e o que vos podo asegurar é que intentaremos entre todos que Galicia siga sendo esa illa de sentidiño, ese lugar donde intentamos facer as cousas ben, donde intentemos que todo funcione e donde intentamos, coa vosa axuda, ao longo de moito tempo, que todo sexa un pouco mellor. Os que vides a Galicia regularmente, e sobre todo os que levaban moito tempo sin vir, o primeiro que din cando chegan aquí é que como cambiou a súa terra para ben. Pois eu quero que saibades que iso se debe en gran parte a vos, e que a nos obriga é continuar todo ese legado e intentar seguir traballando para que as cousas vayan cada vez a millor, por moi difíciles que sexan as circunstancias aquí tamén. Temos moitos programas en marcha que están funcionando simplemente porque vos escoitamos e porque pensamos que é o mellor e o que máis se agradece, o que máis útil resulta para seguir mantendo ese vínculo tan importante. Os coñecedes de sobra, dende as axudas, e que non é simplemente máis que devolver, insisto, un pouco de todo o que nos destes, esas axudas para os galegos que siguen vivindo en lugares onde esa axuda sabemos que é moi necesaria, é moi ben recibida, é imprescindible, dende logo esas axudas de carácter social,
a Xunta de Galicia tenas que seguir mantendo, sin ninguna duda, e non só na súa cuantía, intentar incrementalo sempre que poidamos, senón tamén ser eficaces na súa distribución, e neso tamén nos botades unha man moi grande. Queremos que nos visitedes con regularidade e con sentido, por iso todas esas programas que temos, as escolas abertas, que despois, según cando viaxa ali, se dá conta de útiles que son. Se din, eu estuve nunha escola aberta, vin aquí, estuve unhas semanas, 2 semanas, un mes, e todo o que aprendín, porque cando un ten ganas de aprender, aprende moi rápido, é o que ves que despois se expande ali e como agradece a xente. Todos eses programas Conecta con Galicia, todos eses programas de reencontros para os que levaban moito tempo sin vir, eses rapaces que veñen todos os anos, que lle dan un novo sentido, unha nova dimensión, o Camiño de Santiago, que ese camiño universal, esa marca Galicia, cando alguén ven, como tuve en ocasión, salía no vídeo, cando acompañas a eses rapaces que coñecen por primeira vez Galicia, a veces veñen de moi lonxe, o coñecen facendo o Camiño de Santiago e se empapan de toda a nosa cultura e de todo o que somos. Eso é moi reconfortante tamén, ademais, falar con eles. Eu falaba con algúns rapaces este verao e digo que era a primeira vez que estaban aquí e coñecían Galicia por boca dos seus pais, dos seus avós, da xente que tiña na casa e que nunca deixou que se apagara esa chama, ese lume galego que se encendeu hai veces, hai moitísimo tempo e que seguía en xente tan nova e que vive tan lonxe, tan forte como o primeiro día. Iso é o que temos que facer, sen ninguna dúbida, é o que queremos seguir facendo. E despois me quería parar en algo que estamos impulsando decididamente, que é da absoluta xustiza. Eu tuve unha ocasión de estar na Irmandade de Caracas, na Irmandade Galega de Venezuela, aquí no Noemí, hai moi pouco tempo, 3 ou 4 meses, volvo a decir o que decía naquel momento. Toda a estrategia que ten a Xunta de Galicia para darlle unha oportunidade a todos aqueles que un día saíron de Galicia, os seus descendentes, e que queiran iniciar unha nova vida aquí, o que estamos facendo é tamén cumplir co noso deber, daros acceso a un dereito que tedes, galegos con todos os dereitos, e, polo tanto, aquí, na nosa terra, donde todo empezou a vida das vosas familias, dos vosos antergos, aquí tedes os brazos abertos. Dende o ano 2018 este é un programa de éxito. 28.000 persoas retornaron a Galicia para iniciar unha nova vida. Iso non quere decir, ni moito menos, romper os vínculos coa vida que tedes actualmente, pero sí unha segunda oportunidade para todo o mundo que quere, para vos ou para as vosas familias. E con eso axudades a construir a Galicia do futuro no momento en que máis falta fai. E para iso somos absolutamente conscientes de que é necesario poñer as condicións para que, igual que cando hubo que sair en condicións moi incertas e moi difíciles en Galicia ao exterior hai moitísimos anos, os vosos antepasados se sentiron acollidos, aquí queremos facer exactamente o mesmo, pero con moito máis dereito, porque nunca, en realidade, nunca vos fostes, xa digo, sodes galegos a todos os efectos. Por lo tanto, esa estrategia Galicia Retorna que intentemos que pensa en todo e o que haxa que ir millorando, iremoslo millorando, dende os trámites máis normais, cando un empeza unha nova vida nun lugar que descoñece, hai a axuda da familia, o que ten aquí, pero hai xente que non. Todo iso queremos cuidar moitísimo e queremos, ademais, que a xente máis nova, a que está estudiando en moitos países e ten orixe galego, pois que poida vir aquí a acabar de perfeccionar os seus estudios e se quere quedarse empezar unha nova vida profesional, tamén o pode facer. Temos unha nova fase desa estrategia Retorna, do ano 2026, 30.000 persoas queremos que se establezcan en Galicia, de xeito absolutamente voluntario e, por suposto, sabendo que os vínculos que se estableceron en moitos países son sagrados tamén e desde aquí temos que coidar. Por tanto, agora vos toca a vos axudarnos a construir Galicia sin esquecernos nunca desde aquí que os que continuedes ali tedes que ter o apoio, a comprensión e, sobre todo, o cariño, non dunha administración que a nos obriga, sino de todo un pobo, de todos os galegos que temos a sorte de vivir aquí permanentemente, pero que non nos podemos esquecer que estaríamos incompletos se unha parte de Galicia que está repartida por todo o mundo, non hai máis que ver ese vídeo donde Antonio Rodríguez Miranda pasa por todos os aeroportos do mundo prácticamente. Eu vou facer unha cousa, porque non é nada sinxelo estar moi poucos días na casa, non é nada sinxelo chegar aquí e que lle exixamos, como fago eu, a Secretaría Xeral de Migración depende directamente da Presidencia da Xunta de Galicia,
que rinda contas como se estuviera aquí todos os días. A veces non me dou conta de que se pasa 2/3 partes do ano visitando todas partes donde hai galegos. Polo tanto, iso ten moitísimo mérito, faino con moitísimo cariño, cun sorriso sempre na boca, sempre disposto a sudar, sempre disposto a trasladar o que lle vos decides, e creo que diante de todos vos se merece un aplauso moi grande. Por lo tanto, moitas gracias a Antonio e a todo o seu equipo, que tamén ten un equipazo detrás, gracias aos anteriores responsables de migración, gracias a todos vos, gracias á Comisión Delegada Saínte, gracias polo voso traballo, gracias pola vosa especial implicación. Creo que tedes unha folla de servicios destes 3 anos tan complicados, aínda a pesar das complicacións, magnífica para mostrar, para presumir, e o que agardo é que a nova Comisión Delegada o faga como mínimo igual de ben que o fixestes vos. E a todos os que nos visitades estes 3 días, disfrutade de Galicia, estamos encantados, estades na terra do sentidiño, e se a terra do sentidiño en gran parte é porque do sentidiño tamén o tedes vos. Por lo tanto, moitísimas gracias e viva Galicia, ali onde haxe un galego. Moitas gracias. Pois efectivamente, gracias. Viva Galicia por todos os seus costados. Gracias. Gracias, presidente da Xunta, presidente do Consello de Comunidades Galegas. Gracias. E bueno, vamos a ter que suavizar un pouco todo este momento de sentimento, e sempre se suaviza coa música, esa linguaxe universal que antes vos comentaba. Así que, aínda que con anterioridade falei do quinteto de metais Hércules Brás, precisamente non os nomeei un a un. Agora sí o momento de nomealos e agradecer moito a Alejandro Vázquez, a Víctor Vilariño, a Javier González, a Esteban Méndez e a Rodrigo Rodríguez, 5 músicos mozos galegos de extraordinario talento, que nos van a interpretar agora para suavizar aínda máis o ambiente? Lela, non podería ser de outro xeito. Aplauso e moitas gracias.
Ahora sí, en disposición. Gracias, amigos. Quinteto Hércules Brás, moitas grazas pola vosa intervención e emotiva. A continuación, damos a benvida neste escenario, bueno, nos os ourensáns querémola moitos, galegos aínda máis, e os do exterior eu creo que moitos tamén. Aí se vai aproximar ata nós María Doceo, a nosa cantante María Doceo, que vai interpretar o himno de Galicia, que como vostedes pois saben, escoitouse por primeira vez na Galicia da diáspora, concretamente na Habana, aló polo ano 1907. A música deste símbolo identitario galego é de Pascual Veiga e a letra de Eduardo Pondal, quen con este poema facía un chamamento para que Galicia despertara do seu sono e emprendera o camiño cara á liberdade. Con esa mensaxe de camiñar cara adiante, de buscar un futuro de consenso e de progreso para todos os galegos e para todas as galegas, poñemos pois xa o broche final a este acto inaugural do 13º Consello de Comunidades Galegas. Como ben decía o presidente, máximo mandatario e representante, moitísimas gracias por acompañarnos. Vou a dar un pequeniño aviso xa para despois non interrumpir ese momento, e que toda vez que remate o noso himno galego se realizará a foto coas entidades centenarias, co presidente e vicepresidente do Consello de Comunidades Galegas aí, e o resto das persoas lles invito amablemente a que permanezan sentados para que compañeros meus dos medios de comunicación e de todos os implicados podan facer as fotos recreadamente e non teñamos moitas cabezas por arriba e por abaixo. Bueno, pois María Doceo, ben querida, ese noso himno galego, forte aplauso para ela, gracias. Costa verdecente ao raio transparente do plácido luar, que din as altas copas do escuro arume arpado, co seu ben compasado, monótono fungar. O teu verdor cinguido e de benignos astros, con fin dos verdes castros e valeroso chan. Non deixa esquecemento da inxuria o rudo encono, desperta do teu sono, fogar de Breogán. Os bons e generosos a nosa voz entenden e con arroubo atenden o noso ronco son. Mais os ignorantes e feridos e duros, imbéciles escuros, non nos
entenden non. Os tempos son chegados dos bardos das edades, que as vosas vaguedades cumprido fin terán. Pois onde quer xigante a nosa voz pregoa a redención da boa nazón de Breogán. Moitas gracias. Todo un honor para min estar hoxe aquí neste acto tan maravilloso. Gracias.